podría ser de mal gusto. ¿En serio? Sí, no, claro, sé que mucha gente podría ser feo, pero el primer... Boa noite para todos. Boa noite, boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. ¿Cuántos somos? 14, somos poucos, claro. Pero ficamos rotos. No, Manuel, yo quería preguntarte si vos tenés el teléfono de Alejandro Hermo. Acá estoy. Bueno. Boom. A ver, ya estamos. Ya estamos. Y aquí vamos a ver si tenemos 15 personas, mitad de los que estamos cuando concluimos. Es tarde para es muy tarde. Sobre todo los que están en el hemisferio norte. Pero eles, de alguna maneira, poderían interpretarlo mellor do que nós, porque nós temos unha dificultade, a dificultade de estar situados no mundo do revés. Ben, aquí comezamos, entón. A puntualidade é fundamental. A ordenación cultural do espazo, pero agora vamos a ver a idea antiga do mundo. O día tiña unha estrutura similar, no, pero a anterior, no. Apoia anterior, no. Esta é a segunda. Anterior, a idea antiga do mundo, o primitivo, detente aquí. A ver, valorizarse. A seguinte. Sigamos. Outra máis. Primitivo, aí estamos. Ai. No. Atrás, novamente. Ou adiante, mellor dito. A ver se comezamos. Rubén, seguinte. No, iso é para atrás, para adiante. Aí está, eso vímolo xa. Aproveitaron a mudanza da bússola para valorizarse. Seguinte. Aí está, ficamos aquí. No, esta é anterior, perdón. Sí, no, está ben. O primitivo tocou grande coñecemento do céu por razóns prácticas e místicas. Mas non tiña idea do planeta e das posicións relativas de astros e estrelas. Vía o mundo redondo e chan cual o horizonte rodeado de aguas, as inferiores, os mares, por caso, non? Iso vía con clareza. E o céu, aquí ven algo que é absolutamente diferente do que hoxe concebemos nós. O céu era unha abóbada firme, era unha cúpula firme que a separar as aguas superiores, eles pensaban que por riba desa bóveda había aguas que ás veces se filtraban e chovía, rodeado de superiores das que rodean a terra. Aguas superiores arriba da bóveda firme e abaixo da terra había outro mundo, o mundo inferior. Destino non o único dos mortos é depósito de riquezas, das meses. Cerró el micrófono. No se escucha. No se escucha, Eugenia. Se enmudeció, Higinio, estás enmudecido el micrófono. Perdón. A ver,
Onde foi que acabaron de escutar? Alguén que diga. No mundo inferior. Ao mundo inferior. Destino nun único dos mortos e depósito de riquezas das meses, cereais, e as plantas e os minérios, minerales preciosos ou útiles. No meio do mundo había unha montaña. Cada povo concebía, imaginaba que había unha montaña diferente, diversa para cada povo. Aí, unha árbore nesa montaña, ou pilar, dependendo da maior ou menor antiguidade. No paleolítico pensarían nunha árbore. No neolítico xa pensarían nunha árbore ou nunha columna, un pilar. Unía céu, terra e mundo inferior. Enténdese? A idea viña da experiencia nocturna no hemisferio boreal do céu nocturno, a xirar arredor da estrela polar. Os que estamos aquí na América do Sur non vemos a osa en castellano, a ursa, a estrela polar. O norte nocturno, que é o punto onde xira todo o céu. Nos aquí, no mundo do invés, non o vemos. Pero os que están alá en riba, a María del Rosario está así, debe de estar escuitando. Había, entón, todo o mundo xiraba, a ver, que xa me perdín, aquí estaba. A idea viña da experiencia no hemisferio boreal do céu nocturno a xirar arredor da estrela polar, a Ursa, o norte nocturno, cuxa contrapartida diurna era a árbore ou pilar do mundo de que temos falado. Chegado o neolítico, que é cando se descobre a agricultura, a domesticación de animais, o ser humano faise sedentario, inventou a roda. A roda agregou a idea do axis mundi, do eixo do mundo. Pensaban que no día o pilar, a árbore, o pilar do mundo, no día era o eixo do mundo. Dele, do eixo do mundo, a Ursa era o cabo visível na noite e a par, ao mesmo tempo, o centro dunha roda cósmica. E pasamos para a seguinte. O día tiña estrutura similar, especularmente inversa, como se vise nun espello, ao invés. En vez da estrela polar, víase o sol meridiano, o alto sol do mediodía. Os nomes dos pontos cardeais de moitas linguas aquí nas culturas máis ou menos centrais son de orixe xermánica e veñen desa idea. Sul, a través de longo proceso, vendo xermánico son frases, esa que parece P ou B, un son que representa unha runa que soaba como Z do castellano. Sunthras do lado do sol. E norte, de nordra, par homólogo do grego nerteros, que significa inferior, infernal. E a explicación cual é? É que no mediodía, no hemisferio norte, lembremos sempre, nós estamos no mundo do invés, a xente ten o sol cenital, o sol máis alto, deitado ao sul, maior ou menor inclinación segundo a estación do ano. No verán está alto, pero sempre un pouquiño deitado ao sul. E no inverno está moito máis deitado e entón penetra nas habitacións. A reta tirada entre o sol meridiano e o observador, a seguir a continuación, vai para baixo da terra, vai ao norte. O subterráneo cabo norte diurno
na noite tiña equivalente na ursa ou estrela polar. Se resulta oscuro, repetindo, van ver con clareza. Entón, vou sintetizar. No hemisferio norte é onde se xeraron estas noções. Sol do mediodía está inclinado ao sul, máis en inverno, menos en verán. A liña tirada entre o sol do mediodía, o observador vai para baixo, asinalando o norte. Nerteros, inferior infernal. Isto resulta para nós que estamos no mundo do invés, totalmente inverso. Nós temos o sol inclinado para o norte. Agora, en inverno, aquí na América do Sul, temos o sol bastante inclinado perto do horizonte. E, por tanto, se temos as xanelas orientadas para o norte, o sol entra profundamente cando temos sol. Vamos a ver se temos algo máis, e se non, como temos tempo, temos 20 minutos. Esta foi a última, Rubén? Foi, sí. O día, pero aínda faltaba unha fraseciña pequena, tiña equivalente na orsa estelar. Noutra ocasión, aguarda un momento, continuará aquel enguedello, aquel sarillo, aquel enredo das cores das bandeiras e do seu número, que é un poquinho máis complicado. Pero antes, este espazo que temos agora, vamos dedicalo ao día actual, que é un misterio complexo como poucos há no mundo. Por que o 25 de xulio é o Día de Santiago, que chega a ser o Día da Galiza e o Día da Patria Galega? É un extraordinario cheo de percurso, cheo de reviravoltas. O que podemos dizer é que en última instancia interviron ali moitos elementos. En primeiro termo, digo como cristán nacido na Igrexa Católica, na que, por fortuna, agora síntome máis cómodo, pero os restos, os anaquiños óseos que están na Catedral de Santiago non son do apóstolo Santiago, que morreu na Palestina probablemente no ano 44, sino que son de Prisciliano, un bispo do século IV. O Imperio Romano subsistía, aínda non entraran aluvionalmente os bárbaros transalpinos. E ese bispo cristán foi considerado por Menéndez Pelayo como un herexe no seu magno libro sobre as herexías, que non lembro agora o nome. Pero, en tanto facía a segunda edición, apareceron na Alemanha opúsculos de Prisciliano, revisados os quais o que viron foi que non había ningún elemento que fose extraño a unha doutrina cristán normal. O que acontecera? Por que houbo tanta oposición ás novidades que el traía, ao discipulado que congregara? Non era a doutrina, eran os usos, as prácticas. Antes do cristianismo, antes da primeira metade do primeiro milenio, desde a máis remota prehistoria, era normal na sociedade o consumo de alucinóxenos
pero sempre en forma regulada, precisamente para as ocasións que corresponderan. Por caso, aínda cando foi decapitado en Treveros, Trier en alemán, Treveris en castellano, perante a Porta Nigra, cando foi decapitado, aínda se celebraban os misterios de Eleusis nas proximidades de Atenas. Ese paganismo crepuscular consistía basicamente no consumo regulado para iniciados do cogumelo do cornisol do centeo, que produce alucinacións. E ali os iniciados tomaban contacto coa Mai Terra, con Perséfone, con todo ese mito que coñecemos a través da mitoloxía grega, pero que ás veces malinterpretamos. Ben, no caso de Prisciliano, está claro de que aínda non doutrinalmente, sino prácticamente consumían alucinóxenos, considerando que esa era unha práctica lexítima. Iso foi desaparecendo depois do cristianismo a partir de dun proceso prolongado. É tamén importante lembrar de que o viño tal cual o coñecemos hoxe é prácticamente unha criación do cristianismo para a Eucaristía, porque o viño antigo tiña que ser reducido segundo as ocasións entre 9 e 20 partes de agua. Pero non era que o viño fose pesoñento. O viño non era as drogas que lle puñan, o viño era o excipiente, a agua era o que o diluía. Os antigos dicían que o viño puro mataba. Sí, mataba, porque o que eles chamaban viño era viño, agua e as drogas que, segundo a ocasión, lle puñan. Alcibíades, os que lembren a historia grega do primeiro ano de bacharelato, lembrarán que foi proscrito, desterrado, banido da Atenas por ter celebrado os misterios de Eleusis na casa. Lembran Fellini? Como se chama a primeira grande película? Como se... A de Anita Ekberg e a Fontana de Trevi. Non me lembro agora. Exactamente eso. Era La Dolce Vita. irregular, o uso irregular La Dolce Vita. dos cogumelos. Exactamente. Alucinóxenos desregulados. Ainda hoxe existen, sobre todo na América, como saberán moi ben, no México, ali hai unha historia prolongada. Pero ben, eso lévanos por moito tempo. Iso a respecto dese fenómeno cultural que son as peregrinacións a Compostela, que en sí mesmo un feito ou facto cultural de unificación europea importantísimo, a marxen de que non tivese un sustento históricamente correcto. O que había ali era o mesmo que fai que a xente continúa a facer a peregrinaxe, porque a través dese proceso prodúcese unha sorte de transformación interna que resulta evidentemente depurativa, e saberán aquí Olga que está grande na imaxen, pero outro elemento que aquí debemos ter en conta, porque foi o 25 de xulio precisamente a data en que ao cabo do primeiro milenio chegou a ser dedicada ao apóstolo Santiago, que morreu na Palestina, no ano 44, e que non veu nunha barca de pedra. A historia
está aquí no Misterio de Santiago. O apóstolo foi confundido entre o campesinado, entre os labradores, cos dioscuros. Os dioscuros eran dos deuses representantes da terceira función, da masa da populación que cría a riqueza e que non goberna, non gobernaba, agora goberna. A partir da decapitación de Carlos I na Inglaterra e da Revolución Francesa. Pero, por que quen fixou o 25 de xullo non foi ningún hispano, foi o venerável Beda, por un proceso complexo que quen queira, pode mandar a través por correo electrónico o Misterio de Santiago, co complemento de que Prisciliano foi banido, foi proscrito e decapitado por prácticas con alucinóxenos e non por factores doutrinais. Agora ben, como é que o venerável Beda, aquel frade anglosaxón, o primeiro e grande escritor da Britania insular, por que o fixou? Fixou o octavo calendas Augusti, quer dizer, traducindo do latín para nós, 7 días antes do 1º de agosto. E o 1º de agosto, que vai ser o sábado próximo, e vamos dedicar un poquinho de tempo a iso, e as bandeiras ficarán para depois. O 1º de agosto era o máis importante dos 4 festivais célticos. Un dedicado á deusa única celebrábase nun día no calendario céltico equivalente ao 1º de febreiro. Hoxe continúa o 2, Día da Candelaria, día de febreiro. Non é a deusa, senón é a Virxe María. É o elemento que centraliza e que está privilexiado aí é a agua. É o primeiro equivalente ao 1º de maio, Beltonios, era alrededor do fogo. Depois temos o terceiro, era o 1º de novembro, o 1º de ano, que veremos se estará dentro destas aulas e continuamos estando. Ese subsiste, porque son os días de todos os santos ou dos defuntos, onde comezaba no hemisferio norte a metade oscura do ano, era o 1º día do ano. O único que desapareceu deses festivais era o que se celebraba no calendario céltico en aproximadamente alrededor do 1º de agosto. E por que o 1º de agosto? Porque o señor César Augusto, primeiro emperador romano, que era sumamente astuto e coñecedor das teoloxías pagán propia e do mundo céltico, que daquela xa era 3/4 partes do Imperio Romano, notou que aí os celtas celebraban o día Lugunástara, sería en céltico antigo, das bodas do Deus Supremo, Lugus, que significa lince, o Deus Rei, coa Mai Terra. E ali celebraban moitas cousas, sempre en planuras, ao ar, en plena época quente do ano, Ferragosto, non? En italiano, en agosto é pleno verán. Ese festival foi aproveitado políticamente por César Augusto para fundar o culto imperial. El púxose no lugar de Lugus e casou no Santuario Federal das Galias en León. Ali naceu, foi Druso, un sobrinho, no ano, cuido que o 12 antes da era. El foi o novo Lugus que casou coa deusa Roma, que é a terra.
Enténdese o que digo? Entón, eso celebrábase, ese día estaba dedicado, por tanto, a... ¿E por qué Santiago 8 días antes? Porque Santiago, ese día, era o día do rei, do imperador. A partir desa ecuación que fixo César Augusto, absorbendo o culto céltico das bodas do deus Lugus, deus rei Lugus, coa mai terra, que é o arquétipo en xeral de toda a monarquía antiga, moderna tamén, inercialmente. Ese día, no Imperio Romano de Occidente, cando cae o Imperio Romano de Occidente, que aconteceu? A única figura que ficou ali, en vez do imperador tiñamos no Imperio Romano do Oriente, pero cando Rómulo Augusto é destronado, desaparece. A única figura central en Roma foi o Papa, o Bispo de Roma. No primeiro milenio aínda non había celibato oficial, quero dizer. E, por tanto, non tanto no sul, máis próximo da influencia romana, cuanto na Gran Bretaña, cuxa evangelización era fundamentalmente de origen céltico, a de San Patricio. Os britanos estaban tamén algo distantes. Ali, na Inglaterra primitiva, festexaban o 1 de agosto o Langmas, o día do pan, o día que coincidía con a celebración da saída do cárcere de Pedro no ano 44 nos días dos Ácimos. Na festa da Pascua, nos días dos Ácimos, en Xerusalén, Pedro foi milagrosamente libertado da cadea en que o meteran. Don Pedro era como a continuación do imperador para os britanos, aínda, para o resto non. Entón, a Santiago, que non era Pedro, non era a cabeza do imperio, por tanto, do imperio xa cristán, o imperador xa non estaba, tocoulle 8 días antes, 7 días antes, pero eles contaban, ben como a resurrección de Xesús, dícese, resucitou ao terceiro día, morre o vernes, sábado, domingo, contase o primeiro e o último, entón, en vez de ser 2 días como para nós, para eles eran 3, e unha semana antes era 8 días para eles, octavo calendas Augusto. Que complicado que está isto. Estamos adiantando o que vamos ver na próxima. Pero na próxima. Higinio, Dime, ¿puedo hacer una pregunta? dúas. Yo estuve leyendo que el apóstol Santiago con 2 discípulos fueron evangelizando de Galilea, que es la actual Israel, hasta Hispania, que era el antiguo... ¿Es falso? Ah, no, digamos, no, porque... es tradicional, perdón, es tradicional. Sí, pero no hay documentación histórica, existe. Es un mito, Mito ¿no? no sentido, O como una leyenda. A ver, a palabra mito ten 2 sentidos. Na rúa significa mentira. Cuando un mito é vivo, é unha idea forza absolutamente dominante. Nese sentido, durante toda a Idade Media, prácticamente, pero digamos no segundo milenio de cristianismo xa non renacera con San Francisco, tal vez agora renaza. Eu son cristán, pero tal vez teña que renacer. En aqueles momentos, a ciencia e a antropoloxía distaba do que hoxe sabemos. Hoxe sabemos, e poden consultar a cualquier experto en historia bíblica ou en historia da Igrexa, van ver de que non existen grandes fundamentos, que simplemente por inercia mantense certas tradicións. Hai moita canonización
que é lexendario, San Cristóbal, por caso, padroeiro dos camiñantes, é unha lenda, e tantas outras. Depois houve procesos que instauraron unha xuridicidade particular. Pero, digamos, verdadeiramente, o único que tal vez, teña viaxado por Hispania é Paulo de Tarso. Paulo de Tarso. San Paulo. Dito isto, do que se trata, eu confésome cristán, católico tamén. Se queren, teñen o meu enderezo electrónico, mándollo, complementando co das... Depois poden velo tamén no libro das tribos calaicas, no segmento onde está Santiago. Co buscador, no documento en PDF, poden encontrar inmediatamente, facilmente, Caliobrix, que é o nome que tiña probablemente Santiago na época antes da suposta descoberta da tumba do apóstolo. Estamos ben de tempo? Sí, temos tempo, temos moito tempo. É tan complexo que eu preferiría que mo pediran. Se mo peden, eu non teño problema ningún e mando yo inmediatamente, non van ter grandes dificultades. Teño en castellano tamén, foi publicado abundantemente. O que falta aquí é o elemento dos alucinóxenos. Iso pode ser complementado co capítulo da tribu onde está Santiago. Poden guiarse Caliobrix, non sei se está no índice, ou sí, pero está nos alrededores de Santiago, poden velo, ali está documentado. Ainda teño que completar este traballo de Misterio de Santiago con eses elementos, pero ainda está un poquinho a debaterse e a fundarse con maior cuantía de probas. O que sí sabemos é aquilo que lles dixen. O viño, tal cual o coñecemos hoxe, un viño que se pode facer vello e mellorarse, iso non existía. O viño antigamente no Mediterráneo, onde prácticamente era consumido, producido e consumido, conservábase en ánforas seladas. Cando se abría, debía consumirse todo inmediatamente, porque saben que vino abierto, vino muerto, como se dice en castellano, unha garrafa de viño, pero, digamos, daquela, e tiña dous elementos, de 9 a 20 partes de agua. Por qué? Por que tanta agua? Por que tan diluído? Porque lle puñan outras cousas para estimularse, dependendo do tipo de reunión de que se tratara. Será un sacrificio dun boi, é exactamente a razón pola cual hoxe aínda, inercialmente, parecería que os asados é cuestión masculina. Por certo que xa estamos nun tempo en que iso tende a desaparecer, pero terán visto que inercialmente aínda xa está desaparecendo, pero aínda há pouco cocinaban as mulleres, cociñaban nas comidas en xeral, cando a familia era ampla e estaba diversificada, e todo iso desapareceu. Agora, cómprense conxelados, e faise o que se pode, de acordo coas receitas de diñeiro que se teñen. E os asados normalmente eran... Iso é un eco da época en que en Roma as mulleres non participaban dos sacrificios do touro, da vaca que consumían. Estaba todo regulamentado. Iso a respecto do viño, pero a respecto dos alucinóxenos ou enteóxenos, como lles chaman os micólogos, iso hai un libriño publicado polo Fondo de Cultura Económica, esa editorial importante mexicana, que se llama El Camino a Eleusis,
que son de varios autores, ao menos cuido que son 3. E ali está perfectamente documentado o tema do punto de vista químico, mítico, histórico dos misterios de Eleusis. E en parte tamén todo o asunto do viño antigo. O viño antigo comezou a ser cuidado en garrafas que primeiramente foron de barro, seladas. Por qué? Porque así se podía consumir en menor cantidade, non se estropeaba. Se un abre unha ánfora, ten que ser consumida por moita xente, porque non vai durar moito tempo. E depois, así, iso, por que motivo? Para a Eucaristía. E depois, xa sabemos que o champán tamén foi feito por frades, e chartreuse, e todos os licores, e as cousas viñeron depois, que xa non estaban vedadas os alucinóxenos. En parte, estaba hoxe a comentar, temos 5 minutos, que en parte temos en época moderna un paralelo bastante próximo, pero cuantitativamente sumamente diferente, que é o consumo do cánabe ou cáñamo. Cáñamo en castellano, cánabe, cannabis, como queiran. Antes, durante a Revolución Mexicana, la cucaracha ya non pode caminar. Todo o mundo sabe iso. Até os anos 30, consumíase normalmente, sobre todo onde tiñan o hábito, que era no México, sobre todo no norte, no Caribe en xeral. O cáñamo era utilizado para fabricar violines, cordéis, para fabricar cestas, papel, para moitas cousas. Por razóns de competencia económica dentro de Norteamérica, na segunda, xa na época da depresión, comezou a estigmatización e demonización do uso do cáñamo como elemento para fabricar cordéis e fabricar papel, por razóns de competencias entre grupos económicos. E dai propagouse para todo o mundo, de aí o que se produciu, que cada vez que se veda algo, aumentase a apetencia, e aumentarse a apetencia, entra ali a clandestinidade e toda a delincuencia que trae aparellado. En parte, foi iso o que aconteceu. Desde a remota antiguidade, todos os alucinóxenos foron coñecidos. Por qué? Porque as mulleres, sobre todo, eran as que apañaban os frutos e tiñan un amplo coñecimento de todos os que estaban nos seus arredores, perfectamente establecidos, e estaba o consumo regulado de acordo coas ocasións, e iso chegou até os anos, até o fin do paganismo, prácticamente até o fin do Imperio Romano de Occidente. Noutros lugares, pois ben, a outra censura importante que caeu aí foi con o Islam. En Mahoma, ali ese pendor propio do cristianismo a evitar o consumo de alucinóxenos profundizouse, vedándose tamén o consumo do álcool. Entón, a pesar de que producen viños, xa sabemos que un talibán vai perseguir a aquele que se dedique a tomar bebidas. Os wahabitas de Arabia Saudita, que non chegan a ser como os afganos, son unha variante conservadora dentro do Islam, tamén non permiten a bebidas alcohólicas. Tal vez nos hotéis, non estou absolutamente certo dos factores. Bon, en parte tamén, na Norteamérica a lei seca tamén era a profundización do mesmo sistema. Estamos a concluir xa, non? Bon, na próxima continuaremos e falaremos do culto imperial por miúdo.
Non sei se a tela cae súbitamente. Mañana nos reunimos en el Federal. Muy bien, muy bien.